Un prosumidor é un consumidor adaptado ao mundo digital, á actualidade, non? Non é un consumidor pasivo que simplemente ve a publicidade, consume, merca, sino que é un consumidor que interacciona coa marca. Nos lles decimos a marca, primeiro, a nosa información, eles segmentanos como consumidores e mesmo interactuamos con eles. Hai zapatillas, por exemplo, deportivas que se construen coas suxerencias que fai o propio consumidor antes de mercalas. A palabra prosumidor ven do acrónimo en inglés da unión de dúas palabras, produtor e consumidor. Polo tanto, son aquelas persoas que son productores e consumidores ao mesmo tempo. É un termo que se utiliza en diversos ámbitos, dende a agricultura á informática, e no caso que nos ocupa, no das novas tecnoloxías, está moi asociado á produción de contidos e a unha produción non lucrativa. Un exemplo de un prosumidor serían aquelas persoas que colaboran, por exemplo, na Wikipedia, que producen contidos ou editan contidos, pero a súa vez tamén os consumen. Os prosumidores, digamos que se estendeu esta palabra e se estendeu o concepto coa web 2.0, onde pasamos de ser meros consumidores de información a poder producir información, por exemplo, cos blogs e con todo tipo de ferramentas de comunicación. A día de hoxe, podese dicir que calquera que este nas redes sociais prácticamente é un prosumidor, porque somos consumidores, pero tamén estamos producindo contidos. Se facemos unha referencia a un libro, pois en Amazon, ou unha crítica a un restaurante, ou, por suposto, se temos un blog, ou subimos cousas ás redes sociais, estamos producindo contidos. Entón, por iso é moi importante xestionar a nosa capacidade como prosumidores, porque, a fin de contas, casi todos o somos ou o deberíamos ser.